A ver, Marcos, ¿cómo era? Memo. Memoria. Memoria pixelada. Pixelada. A ver, que estabas falando con de... Estamos pixelada de pixel con X. Con X, con aspa. Sí. De pixel me di. De pixel y diesel, a ver, pixelada.com. Isto es, vale. se alguén que andamos falando de o termo o dedo de chateiro do móvil, sí. Pero que no de memoria pixelada onde son expertos son de da xente que sufre aguijetas. Agüijetas. Se llama niotas, pero non, este agüi de xogar cagüí. Sí. Non conocía eu esa... Bueno, ainda que creo que igual eles daño máis outros xogos que tamén acaban tendo maniotas nos dedos de andar dándolle tanto tiro, e que para falar así dos xoguiños destes días temos con nós un dos responsables de Memoria Pixelada. Habitualmente falamos cun dos seus compañeiros que este día non pode estar, entón estreamos hoxe, saudamos por primeira vez a Xende Bermúdez. Benvido, Xende. Hola. Benvido a banda ancha, estou xa na web memoriapixelada.com. Digo por si queren seguir, como é debido, este programa. Sí. Esta conversa que imos ter. Eu non sei, teño diante a pantalla principal, estou vendo unha foto, eu non sei por qué, non sei se é que estou vendo últimamente Breaking Bad ou se o que está conducindo a foto que sae no tráiler do filme Need for Speed é un dos protagonistas ou non é? Ou se parece moito? Pode ser, esas seccións que se ven na parte superior de vídeos e imaxes pixeladas son, digamos que un punto de humor, que, abarcamos temas así desenfadados, saíndonos ás veces un pouco do tema dos videoxogos estrictamente, tocando temas tan esenciais, pero, máis que nada para manter o humor e o... Bueno, que co que hai Breaking Bad esas cousas... Había unha cousa moi curiosa co xogo deste o que está de moda estes días, o Grand Theft Auto 5 que estábamos que decían que se parecía justamente a 3 series de televisión. Non sei se has quitado esa teoría. Que series, Marcos? Evidentemente sí que pode haber algo. Sí, porque son tres protagonistas. Entón, o mafioso sería o Tony Soprano do Soprano. Tony Soprano, efectivamente, sí. O Destroyer, o que está todo como a cabra, ese sería o de Breaking Bad, non? Walter. E despois, a trama que hai, como hai o típico negro tópico, pues nese caso sería el The Wire, así un pouco tal. Pero bueno, igual é un pouco exagerado decir que o xogo é tan parecido á televisión, non? Non, evidentemente hai influencias, é un xogo que se construye a base de moitos mitos e referencias da cultura popular, nos que evidentemente pues tamén hai un peso moi importante da televisión, claro. O sea, que realmente estamos dicindo que está se convertindo aí nun novo xeito de narrar estes dos videoxogos tan peliculeiros. Sí, eu non considero que sea excesivamente peliculeiro, máis que, digamos, en un sentido... sí, a temática ás veces pode serlo, non o enfoque, non a maneira de contalo. Eu creo que o esquema do sandbox como xogo, non? Como modelo de xogo non dá para crear, digamos, tampouco a inmersión cinematográfica de outro tipo de títulos, pero sí, evidentemente, na temática, no argumento, no guión, aí hai un peso do cine moi importante. Entón, que crees que o que está facendo que haxa tantos millóns de persoas que están xogando o GTA V? Bueno, creo que hai unha confluencia de factores, clara, é dicir, por unha parte hai un peso moi importante a publicidade, por outra parte unha saga xa consagrada, que tivo grandísimos momentos de gloria xa na generación anterior, sobre todo con San Andreas, que foi tamén un exitazo comercial no seu momento impresionante, unha franquicia que no seu momento deu grandes días de gloria, si se sabe actualizar e se invirte diñeiro, neste caso non se pode cuestionar que se invertise diñeiro, e efectivamente, pois o resultado, claro, ao ser técnicamente moi notable, pois moitos xogadores que incluso, ao mellor noutro caso, non se decantarían ou non se interesarían por ese modelo de xogo, pois fanno porque a referencia é, técnicamente moi conseguida. E agora para os xogadores gustanos as cousas ben feitas, non? Para o mes que entra, supónse que vai recibir unha actualización cun modo de xogo para poder xogar en liña, para poder competir cos amigos, todo iso. Ti crees que ese cambio tan grande de pasar dun xogo que xogamos en modo solitario, non cesando, que a pasar un xogo online competitivo que vai mudar e que vai facer que teña máis ou menos éxito? Bueno, eu creo que agora mesmo a tendencia é incorporar multixogador en casi todas as franquicias, é dicir, polo menos nas que é posible, e en outras incluso con calzador. Entón,
Bueno, se xa estás xogando o título, tes o título e encantache un pouco a súa xogabilidade e demais, pois é bastante probable que a grande maioría dos usuarios encontren atractivo, non? En compaxinalo con os seus amigos, con un xogo competitivo, un modo de xogo máis competitivo do que é offline, non? Xa falando así de cosas peliculeiras, creo que estes días tamén se está preparando un lanzamento bastante destacable, isto xa exclusivo para a consola de Sony. Sí, efectivamente, despois de recibir ademais un título estupendo como foi The Last of Us, aí ben pouco, sale agora outro exclusivo pois de moito nivel para máquinas Que Sony, curiosamente a que protagonista parece moito de Last of Us, non? sí, bueno, hubo unha polémica con iso, de feito cambiaron a morfoloxía da cara da protagonista de Ellie, a protagonista de Last of Us, para que se parecese menos a Ellen Page, que si é a recoñecida e pagada protagonista de Beyond Two Souls, que é o título que se estrena este 9 de outubro, sí, de Quantic Dream. Este xogo como fai para ser tan peliculeiro? Que é unha mestura de xéneros, podemos decir? É outra forma de innovar. A innovación como sistema de progreso dentro da industria do videoxogo hasta ahora parece que estivo moi centrada na forma de xogar, é dicir, nos mandos, sabes? Digamos, dar diversificación de control máis que outra cousa. O que nos propón sobre todo David Yates, que é o fundador e director dos xogos de Quantic Dream, é innovar na narrativa. É dicir, contar as cousas de outra forma e progresar e avanzar máis que nada en canto a calidade narrativa dos textos, non dos guións, son guións de moitísimo contido, non? 20.000 folios suelen andar. Pero estas cousas logo son xogos ou son máis ben películas interactivas? É que, claro, definir realmente un xogo, por definición, basicamente o que é simplemente unha historia interactiva, ou algo que se escenifica de xeito interactivo mediante un formato digital, pero realmente a película o que pasa que carece do que o xogo si pode aportar, que é interactividade. O xogo é interactivo, polo tanto, a experiencia, por moi cinematográfica que sexa, sempre vai a ser unha cousa moi diferente a que aporta o cine, non? Pero con este xogo podemos entender que imos atopar unha experiencia distinta a que entregaron con Heavy Rain. Sí, é distinta no temático, non é tan adulta, non é tan oscura, pero sí é máis fantástica, moito máis fantástica. O cal levanos tamén o traballo anterior de Quantic Dream, que fora Fahrenheit, saíra para Xbox no seu momento, para o original, e foi un título estupendo. Pasara máis desapercibido, pero moi notable. E agora, ademais, dende Antonte, creo, puxose a venta o primeiro título de Quantic Dream, que en pouco se recordarán, porque saliu sin pena ni gloria para Dreamcast no seu momento. E é moi interesante para quenes sexan fans de Heavy Rain ou de Fahrenheit, ou estén pensando tamén en xogar a Beyond, pois teñen como curiosidade o primeiro título de Quantic Dream, agora en Steam por 9,90 e sempre será interesante para completar a colección. Xa que citas Steam, gustaríame saber o teu parecer sobre unha destas cousas que está pois dando moito que falar estes días, que é precisamente a proposta que ten a xente de Valve, os creadores de Steam, para ter un sistema operativo para o qué? Para utilizar un ordenador como máquina de xogos para colocar no salón e incluso que teñen pensado sacar os seus propios mini ordenadores personalizados precisamente para xogar non illados, senón que teñen que peguen ben conectados a tele, vaya. Estas Steam Machines, que pensas delas? É parte dunha estrategia comercial en tres partes ou en tres pasos de Valve que está movéndose, porque ve que efectivamente a plataforma de xogos digitais tivo un enorme éxito e a partir de aí o que está facendo é intentar en todo posible pues explotarlo comercialmente con, bueno, unha campaña de expansión que primeiro será o sistema operativo, estimos, logo Steam Machines e unha terceira fase que hasta a última vez que vin hai unhas horas non estaba todavía sin anunciar. E efectivamente son propostas que, bueno, está por ver todavía porque é pouco que sabemos, pero polo que sabemos evidentemente pode ser moi interesante porque Steam é o que é un elemento central do xogo en rede. Que podemos decir que por moito que haxa PlayStation 4 e Xbox One, que imos seguir tendo os PCs tamén como máquinas de xogo que van ter moito que dicir nos vindeiros anos. Por suposto, iso, o xogador de PC, a pesar de todo e toda a confluencia que se produciu, sigue tendo unha personalidade diferenciada da do xogador de consola. É dicir, igual que hai consolas que teñen perfis de xogador moi distintos, pues tamén o PC
en ese sentido ten unhas idiosincrasias, se quere, que son únicas, son de xogador de PC. E hai títulos que nunca van a dar resoltos consolas, por definición, por control, é moi complicado que o den. O sea, que o teclado e o rato nunca vai ser igual que o gamepad. Eso. No, Onde está o meu rato cando xogo a consola? Estou preguntando eu, que fago aquí xogando Call of Duty que non sou capaz de apuntarlle a nadie con, eso sí. con este mando infernal? Porque perde o xogo. Sí, neses casos notase moito. Sí, perde, directamente. Precisamente por iso non deixan xogar online ao xogador de consola contra o xogador de PC, porque senón os de consola levaban unha malleira tremenda. Sí, eso é o que digo aos xogadores de PC, efectivamente. Bueno, isto máis que nada aos xogadores de PC. Cando lle preguntas ao xogador de PC, soe ser o que di eso, ¿no? Sí. Pero bueno, está por ver, claro, hasta que non nos den a posibilidad de comprobalo a unha escala suficiente na estadística, pues tenemos esa que gran seguir batalla locurando. que queda aínda por librar na rede. Efectivamente. Pois, Xende, moitísimas grazas por achegarnos esta actualidade do mundo do videoxogo. Esperamos falar contigo nos vindeiros meses en algunha outra ocasión. Cando queirades, por suposto, gracias a vos. Foi un placer, Xende. Xa sabe todo o mundo que queira ter máis información sobre os videoxogos, memoriapixelada.com. memoriapixelada.com